Temos hoxe dous meses de que iniciamos a folga indefinida na Xustiza. Estamos a celebrarlo cunha manifestación que tivemos hoxe aquí en Compostela, enchendo de novo a Praza da Quintana con persoal de Xustiza de toda Galiza. Traballadores e traballadoras que siguen a secundar a folga dunha forma firme e continua, sabendo que é a única forma de que o goberno da Xunta atenda as nosas reivindicacións e darlle atrás a súa prepotencia e a súa falta de dignidade e de objetividade. Non sabemos por que non acepta seguir negociando e levamos máis de 15 días sin ter noticias deles. A única noticia que temos son a través da prensa con comunicados e datos falsos e tratando de criminalizar os traballadores e as traballadoras e o propio persoal e o comité de folga sacando basura con nome, con dietas que si cobramos ou deixamos de cobrar. Non seguimos, xa digo, firmes nesta situación. O persoal sigue apoyando a esa folga, esperando a chamamento da Xunta para seguir negociando.